Carballo poderíase decir como foi a maceta onde se sementou a primeira semilla, non? Tanto de Touriñán a nivel artístico, tanto de Touriñán como de os dous de sempre, traballando con Marcos, con Mucha Nucha, foron quizá cando comezábamos os sitios onde máis traballamos, onde nos deixaron vir a contar fai 10 anos a Rúa dos Contos, onde o que ti dicías, onde empezou de certo xeito, pois, o que é Touriñán a nivel artístico, o que é Mucha Nucha, Marcos, estuvemos con varios espectáculos, a verdade é que eu non sei, eu creo que a cuarta ou a quinta vez que participo nunha cousa ou outra na Rúa dos Contos, igual a terceira, presentei unha vez un festival de monólogos que se fixo durante o FIOT, foron xa varias e despois Carballo en xeral. Se tuéramos que situar, sempre nos preguntan, sobre todo a mí e a Marcos, bueno, os personaxes máis coñecidos son Mucha Nucha, sempre nos din, onde é Ardebullo? Eu creo que se tuviera que buscar unha ubicación nunha comarca sería Bergantiños, por suposto. Todos os personaxes teñen algo que ver con ese mundo Ardebullo, entón todos teñen que ver, seguramente con Bergantiños. Nós somos da comarca das Mariñas, pero eu creo que teñen bastante máis que ver con toda esta zona, que a zona máis de costa, con xente máis, non sei, máis faladora, máis aberta, máis... As cantareiras de Ardebullo empezaron sendo cantareiras de Verdillo por unha casualidade inmensa, de que a primeira vez que nos viron vestidos de Mucha Nucha, pois a nai de Marcos dixo, ai, Dios mío, as cantareiras de Verdillo, supoño que lles sonaría de velas actuar na televisión, cando iban a Luar ou cando van a Luar, ou eran as coñecidas, cantareiras de Verdillo. Nós non coñecíamos Verdillo, xa che digo, nós somos das Mariñas, nunca por aquí anduvéramos máis que para vir ao pabellón e xogar ao balonmano. Éramos cantareiras de Verdillo nesas primeiras actuacións, que tampouco isto vai en serio ni nada, ríamonos moito, pasábamos moi ben, que seguimos facendo, pero daquela moito máis, cando empezábamos. E un día nunha actuación en Carballo, eu hasta creo que nunha Rúa dos Contos, con Mucha Nucha, na praza, a Praza do Concello, non sei como se chama, nun daquelas lugares de viños e de tapas e tal, que nos tocou traballarnos ali, pois ao acabar chegaron unhas persoas que dicían que eran das cantareiras de Verdillo, das auténticas, e máis o seu abogado, e que nos iban poñer unha demanda por poñer cantareiras de Verdillo nos cartéis e que tal. E claro, nos ao principio, intenta salir facendo todo gracioso, pero eles puxéronse serios. E despois nos dicían, perdoade, foi sin querer, nos cambiamos o nome, non hai problema ningún, que problema vai haber, tal, pero primeiro ainda vacilábamos, pois non... Ve moita xente a vernos a nós e non marcha nadie, cando non sabe. E eran dúas persoas que traballan no Concello, en Carballo, Carme e Miguel, que xente que va ao teatro, ben se lles nota que Carballo é terra de teatreiros, fixeron moi ben e casi nos cola. E despois de aí saiu a verdade que algo moi bonito, nós viñamos a actuar a Verdillo, eu creo que facíamos 25, xa non sei, fai anos. Actuar a terra das cantareiras de Verdillo, das auténticas cantareiras de Verdillo, actuar no festival para a súa asociación, despois elas tamén viñeron a un local que tiñamos nos en Carrali, que foi moi chulo. E foi da boa relación que tamén temos co FIOT e ca xente que organiza o FIOT, a Rúa dos Contos e todo eso, veñen marcadas por moitas cousas.